La provincia de Ourense a conocín hai unos 20 anos. Me deixou sorprendido tanto a cidade de Ourense como a comarca en sí, a provincia enteira, non? Hai 3 anos pensei en facer un monográfico que tratara da zona rural, da parte da montaña onde eu vivo, e que tamén reflexara o que amando do home artísticamente falando, quero decir, Ourense é arte porque tú, cando vas polas calles de Ourense, estás disfrutando deses edificios históricos tan ben traballados, tan bonitos e as calles tan ben trazadas, e que é historia e arte. Esta exposición é o froito dos 3 últimos anos e moitas horas diarias. Moitas horas diarias porque, como se pode observar, é unha pintura moi laboriosa, moi lenta na súa execución. Eu sempre teño 2 ou 3 cuadros empezados para ir variando e non emborracharme concretamente en un. Aparte de que esta exposición vai dirigida expresamente á cidade de Ourense e ao seu entorno, á súa provincia, pois tamén quería ter un pequeno detalle ca outra miña cidade dentro de Galicia, que é a Coruña. Estuve facendo un traballo hai uns anos gracias á colaboración de os fotógrafos máis bellos da Coruña, que me foron facilitando fotografías moi interesantes do que foi a Coruña dos siglos XIX e parte do XVIII. Non? Entón, o quixen reflejar cunha serie de acuarelas en papel artesanal, cunha textura moi dura, e colocados dentro destas vitrinas, en 2 tonos de sepia, tratando de darlle un sentido antigo á obra, non? É puramente realista, non? Trato de reflexar, eu non son un pintor imaginativo, non son un pintor impresionista, son un pintor observador, e é porque intento a utopía de reflejar o máis posible a realidade. A miña aspiración con esta exposición é que a xente de Ourense lle guste, a xente que non sea de Ourense e que pase por aquí, que se vexa atraída por esta cidade preciosa, e a xente que estuvo en Ourense e que marchou, pois que teña a oportunidade de volverse a recordála.